Unha neboenta mañá de outono de hai moitos anos, Harmonía e Rosa saíron do orfanato de Nosa Señora do Cristal para coller o barco que había de levalas a Rusia. Non eran unhas nenas orfas. Estaban ali por cousas da guerra civil e tamén do mal entendimento entre as familias. O pai estaba na fronte, loitando como soldado co exército da República, e a nai traballaba de enfermeira nun hospital de campaña. Harmonía e Rosa tiñan tíos e parentes, pero eran de ideas contrarias aos pais, e eles preferiron deixalas no orfanato antes que na casa dunhas xentes que criticaban a súa postura en asunto tan importante como que se estaba ventilando. As nenas non lles preguntaron a súa opinión. Dixéronlles que era cousa de poucos días e que a xiña volvería por elas. Daquilo había case un ano. Os pais ían velas sempre que podían, mais eran poucas veces. E elas, afeitas á liberdade de moverse ao seu antollo pola vila, sentíanse pechadas naquel caserón solitario e aburrido. Así que Harmonía recibiu con ledicia a idea de deixar o orfanato e facer unha viaxe en barco e coñecer sitios novos. E Rosa tamén ia contenta.